Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de venres día 27 do mes de xuño na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe desas axudas á escolarización que xa remata en breve o prazo. O próximo martes será o último día para poder solicitala. Falaremos da listaxe definitiva da guardería. Todos aqueles que teñen otorgada a praza deben de facer a matrícula. Tamén estamos nos últimos días. O luns que ven día 30 sería o último día. Falaremos da piscina da Silva, que xa está funcionando, do programa Bos Días Coleo, que se poden anotar, e tamén a un campamento digital. Repasaremos as festas máis inmediatas que habrá no concello, unha nova recollida de plástico agrícola. Tamén falaremos deso como do programa Verán Saudable. Esta xornada, hoxe venres, se inaugura unha exposición no viveiro de empresas de Cerceda. Saberemos quen e cando vai a estar. Lembramos tamén o programa de Benestar en Balnearios, que volveu a convocarse por parte da Xunta, e da ITV de Maquinaria Agrícola, que estará no noso concello a finais do mes que ven. Hoxe nos deportes falaremos da Atlética Silva Ordes, que a pasada fin de semana tivo varias frontes con magníficos resultados, especialmente en campeonatos galegos. E pecharemos co tempo, donde para mañán sábado tempo anticiclónico, máis sol que nubes e suba de novo de temperaturas. Como decíamos ao principio, o Concello de Cerceda ten convocadas as axudas á escolarización, axudas para material escolar, libros de texto e vestuario básico para o próximo curso escolar 2025-2026. As bases están publicadas na página web do Concello, poden consultalas, www.cerceda.org. O prazo para poder solicitalas remata o próximo martes día 1 próximo é o último día para poder solicitalas. En este caso, lembren que se subvencionan gastos de libros de texto, material escolar ou vestuario básico. É unha subvención que se ten que tramitar, se ten que solicitar a través do departamento, en este caso a través do rexistro na planta baixa do Concello ou a través da sede electrónica. Se teñen algunha dúbida, poden contactar co Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68. Pero lembren que as axudas municipais para a escolarización, esta subvención, se ten que pedir antes do 1 de xullo. 1 de xullo sería o último día para poder pedilas. E tamén en canto á escola infantil Os Pillabáns, a guardería, estamos nos últimos días tamén para tramitar a matrícula. Todas aquelas persoas ás que lle foi otorgada unha praza, que sepan que ata o próximo luns día 30 de xuño teñen de plazo para facer a matrícula. Para elo teñen que achegarse ao rexistro do Concello polas mañáns para facer a confirmación da matrícula co contrato asignado que deberá recollerse previamente no Departamento de Servicios Sociais, un certificado médico do menor e DNI daquelas persoas que queiran autorizar para que podan recollelo na escola. Lembren que o prazo remata o luns. No caso de que non o fixeran antes deste luns, o luns último día, perderán o dereito á praza. Cambiando de tema, falamos da piscina municipal da Silva, que abría a principios desta semana. A piscina descuberta municipal da Silva xa abriu as súas portas e agora, especialmente a partir de agora, con este bo tempo e calor, será aínda máis necesario utilizala, ou polo menos máis útil. A piscina municipal da Silva abriu as portas o pasado luns día 23 e estará aberta ata o 7 de setembro. Unha instalación moi utilizada e moi demandada no verán, gratuita, e que ten un horario de 2:30 da tarde ata as 8:30 e dispón de socorristas. Así que xa saben, a piscina da Silva xa está aberta e estará ata o 7 de setembro. En canto ao curso escolar, o programa Bos Días Cole, un programa de conciliación da vida familiar e laboral que o Concello de Cerceda volve a organizar, pois xa se poden inscribir a este programa para o próximo curso escolar.
tanto no Colexio de Cerceda, que é de 7:30 da mañán a 9:30, como no Colexio da Silva, de 7:30 da mañán ás 8:45, con servicio de monitores e almorzo para que nenos e nenas podan ir antes do horario lectivo ao centro escolar. O prazo para solicitala remata o próximo día 11 de xullo. Poden facer a reserva pola sede electrónica do Concello ou no rexistro na planta baixa da Cansa Consistorial, e se teñen calquera dúbida poden chamar o teléfono 981 68 60 68. Tamén hai un campamento digital. O Aula de Informática de Cerceda, o Aula CEMIT, organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano contarán con dúas edicións, unha para nenos e nenas de 9 a 11 anos e outra de 12 a 13 anos. É gratuito e as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable entre a mocedade. As inscripcións poden facelas por teléfono no 881 02 51 31 ou por WhatsApp no 644 55 99 90. Pois agora imos xa co apartado de festas, as máis inmediatas para os próximos fins de semana, e comenzamos con unha festa gastronómica da tortilla en Meirama, que vai a ser o día 5 de xullo, sábado 5 de xullo, festa da tortilla en Meirama. Segunda festa da tortilla organizada pola Comisión de Festas de Meirama, que será o sábado 5 de xullo pola tarde. A partir das 2 da tarde hai sesión vermú co dúo Ciclón. Logo ás 5 da tarde xa hai xogos infantís, xogos populares, habrá hinchables con agua e tamén festa da espuma. Ás 8 da tarde hai un concurso de degustación con premios ás 3 mellores tortillas. E a partir das 10 da noite, verbena co dúo Ciclón. Isto, lembren, é en Meirama o día 5, sábado 5, festa da tortilla en Meirama. E o fin de semana seguinte, o domingo, é o San Cristovo na Silva. Domingo, día 13 de xullo, se celebra na Silva a festa do San Cristovo, patrón dos conductores. O domingo 13, misa solemne hai ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, patrón dos condutores, e procesión polas rúas da vila con vehículos engalanados para a ocasión. Haberá premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor turismo ou furgoneta, os mellores engalanados. Haberá sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar no campo da Feira das Nenas. Este gran xantar, o precio por persoa é de 40 euros, nenos de 7 a 12 anos, 20 euros e os máis pequeniños gratis. Todo a cargo da Pulpeira Guerra e a taberna a cargo do Fogón o Bosque. Os tickets poden compralos nos establecementos da Silva ou, se queren, nos membros da organización. Poden facelo no teléfono 679 96 25 39, 679 96 25 39. Pola noite haberá unha gran verbena con Mar da Vila. E logo o seguinte fin de semana son as festas do Carmen en Cerceda, 18, 19 e 20 de xuño, 3 días de festas na parroquia de Cerceda. A comisión xa comezou a pedir polas casas as axudas. En este caso tamén, como novedade, poderase pagar con tarxeta. O venres 18 hai dianas e alboradas, aún hai misa solene na honra a Virxen de Fátima, ás 2:30 da tarde sesión vermú, ás 11 da noite do venres verbena coa orquesta Furia Joven e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. O sábado, o día 19, hai dianas alboradas, a unha misa solene na honra a Virxen do Carmen e ás 2:30 sesión vermú co dúo Reflejos. Ás 4 da tarde, o Charangas Atrevidos fará pasar rúas e ás 11 da noite do sábado verbena coa orquesta Olympus e o dúo Reflejos e DJ. O domingo, día 20, tamén haberá dianas alboradas, hai misa solene na honra ao Santísimo Sacramento e despois ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada. Ás 4 da tarde, xogos e hinchables de balde para nenos e a partir das 11 da noite verbena co grupo Alborada e ás 12 fogos de artificio. Cambiamos de tema, falamos da recollida de plástico agrícola que o Concello de Cerceda volve a poñer a disposición das instalacións agrícolas e gandeiras do Concello, de xeito gratuito. Será o luns 14 do próximo mes se fará unha nova recollida de plástico agrícola
nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que os soliciten. O procedimento para solicitala é a de chamar o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 04 67 76, ou achegándose á terceira planta da Casa do Concello, indicando a cantidade de plástico a recoller e o dato do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. E tamén, se alguén quere, pode sumarse á actividade verán saudable que xa se está levando a cabo os martes e os xoves no recinto verde do Acevedo. A actividade para adultos, que en este caso vai a estar activa ata o 4 de setembro. Son os martes e os xoves de 8 da tarde a 9 da tarde, insistimos, no recinto verde do Acevedo. Realízanse actividades como zumba, como aquallín, como xinesa de mantenemento, andainas ou xogos tradicionais. Se queren anotarse, teñen que facelo no Concello de Cerceda, no rexistro. O precio é de 13 euros o mes para os adultos ata 65 anos e a partir de 65 anos, en este caso, pagarán 9 euros o mes. Na xornada de hoxe venres se inaugura ás 6 da tarde, os que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo, se inaugura unha exposición no viveiro de empresas, unha exposición de Anomar, que é o nome artístico de Ramona Pérez Bello, unha larachesa que agora ven a expoñer o viveiro de empresas de Cerceda, donde volverá de novo a encher o espacio de arte, emoción e fantasía. En esta ocasión, vai a xuntar toda a súa traxectoria artística para apreciar en varias modalidades toda a súa arte. A inauguración é hoxe venres ás 6 da tarde no vivero de empresas de Cerceda e logo se poderá visitar de luns a venres de 9 da mañán a 9 da tarde. De luns a venres de 9 da mañán a 9 da tarde. Hai pintura, artesanías, cenas rústicas, ánxeles, bruxas, Nadal, un percorrido polo universo creativo de Anomar, no que seguro non o vai a deixar indiferente. Agora falamos do programa de benestar en balnearios, porque a Xunta de Galicia volveu a convocar o programa de benestar en balnearios, a poñer en marcha este programa tan demandado entre a poboación maior de Galicia. Unha experiencia de lecer e saúde destinada a maiores, estadías de 10 días en régimen de pensión completa, con alexamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia. Hai quendas dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Lembren que está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e tamén os seus cónxuxes. O plazo de inscripción, en este caso, está aberto xa e rematará o 16 do vindeiro mes de xullo. Se queren ter máis información ou achegarse ao Concello para que lle axuden a tramitalo na terceira planta do Concello ou por teléfono no 981 68 60 68. En canto a ITV de maquinaria agrícola, lembren que o mes que ven estará aquí en Cerceda, en concreto no campo da Feira da Silva, do 24 ao 31 de xullo. Pola mañán estarán de 9 a 1:30, polas tardes de 3 e cuarto a 6. O día 24, o primeiro día, só estarán pola mañán, e o día 31, o último día, tamén só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Falamos agora de deportes, falamos de Atlética a Silva, en principio, porque Atlética a Silva Ordes competiu a pasada fin de semana en varias frontes. Tuvo no galego sub-16, que tivo lugar no Barco de Valdeorras, donde Breixo Otero tivo unha medalla de plata en disco, coa súa mellor marca persoal de 44,24 metros. Pola súa parte, Sara Vázquez foi plata en xabalina e Adriana Ferreiro bronce tamén en xabalina e cuarta en lonxitude coa súa mellor marca persoal. Tamén hubo unha novena plaza para Sofía Gude en xabalina, que é o seu primeiro campeonato galego que disputa. Por a súa parte, Antía Calvo, coa selección galega sub-18, foi cuarta
aportando un punto. Realizou un salto de longitude na prova difícil, xa que o vento soplaba en contra. En este caso, aínda así aportou un punto para a selección galega, algo incluso mellor do que se esperaba. Pola súa parte, Tess alcanzaba unha nova marca persoal con 6,68 en longitude e se coloca primeiro no ranking galego sub-18. Por tanto, noraboa a Lética Silva Ordes. E por outra parte, recordar tamén que esta tarde-noite, ás 9 da noite, vai a ter lugar unha recepción por parte do Concello de Cerceda, un homenaxe ao Clube de Fútbol Queixas, que esta temporada se proclamaba campeón de Liga e ascendía a primeira categoría en Galicia. Todo un logro acadado polo equipo do Queixas que esta noite, a partir das 9, no Auditorio Municipal de Cerceda, recibirá a súa homenaxe. Xa rematamos co tempo. Para mañán sábado a influencia anticiclónica será clara sobre Galicia con entrada de aire cálido africano. Entramos nunha ola de calor. Con esta situación agárdanse mañán ceus anubrados, pouco anubrados, mellor dito, ou despexados en xeral. Decir que as temperaturas terán as mínimas un lixeiro ascenso, mentras que as máximas ascenderán por riba na nosa zona ascenderán por riba dos 26, 27 grados, podendo chegar ata os 30 grados a mitade da xornada. Así se vai a prolongar durante varios días. Os ventos serán frouxos do nordés con intervalos de moderados en mar. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.